O alcalde da Pobra, José Carlos Vidal, e o concelleiro de Urbanismo, Xosé Lois Piñeiro, mantiveron unha xuntanza coa xerente de Suelo Empresarial del Atlántico, Beatriz Sestallo, para analizar as necesidades de ampliación de chan industrial no municipio. Tras esgotarse os máis de 100.000 metros cadrados que se habilitaron na última fase do polígono da Tomada, o Goberno municipal e a sociedade estatal analizaron novas vías para crear chan empresarial, unha das prioridades do actual executivo. A prioridade que temos neste mandato é precisamente o suelo industrial. É unha das nosas prioridades máis urxentes, non? En concreto, queremos comezar, ademais, o antes posible, porque sabemos que son proxectos que levan o seu tempo. Entón, co fin de que nos dea, de que teñamos o suficiente plazo para rematalo e que realmente sea unha realidade, pois somos conscientes de que hai que comezar canto antes. As dúas vías que temos para o tema do suelo industrial son ou ben ampliar o polígono actual ou ben o parque empresarial do Barbanza, non? A opción máis viable é, por tanto, acometer unha nova fase de ampliación do polígono da Tomada, que permitiría dar cobertura á demanda das empresas xa emprazadas no parque e acabar tamén co problema derivado da falla de espazos para o estacionamento. Solucionar outras cuestións que se dan hoxe no polígono, como é a escaseza, por exemplo, do aparcadoiro, non? Que é un problema moi grave que temos no polígono na actualidade. E tamén esa inmediatez que precisan as empresas que xa están ali instaladas. O Parque Empresarial do Barbanza sería unha solución magnífica a moi longo plazo, son 1 millón de metros cuadrados entre Ribeira e a Pobra, e sería moi longo prazo. Durante 20 anos ou máis seguramente non teríamos problemas de suelo industrial entre Ribeira e a Pobra, pero agora estas empresas que temos instaladas no noso polígono solicitan e demandan esa proximidade xeográfica, ainda que están moi próximos dous, queren que se xa dentro do propio polígono, esa solución de aparcadoiros e, dotar o mellor posible o polígono actual xa xunto con esta ampliación. A longo prazo, dende o Concello non descartan retomar o proxecto supramunicipal para a construción do macropolígono entre a Pobra e Ribeira, que suporía a creación de máis d'1 millón de metros cadrados de novo chan industrial.